Ola. Esta é a horta de Lucita de Basilio, daqui de Naraío. Hoxe vamos recoller patacas porque mira que bonitas son. Teño unha nena que me vai axudar que é moi amiga miña, pero moito, Que dixa ela quen é, como se chama? Son Antía e veño de axudar a Lucita, porque somos moi amigas. Exactamente, moi amigas moito, e querémonos un montón. Bueno, pois ala, vamos a empezar? Sí. Vamos aló. Ala, eu vou quitalo as patacas da terra, e echas poñer aí e ti valas collendo po caldeiro, vale? Pois a ver como facemos. Vamos aló. Ves, mira, Antía, aí tes, Antía, mira, que bonitas, mira que bonitas, fíjate, mira cantas patacas, verdad? Sí. Que bonitas, ti t'has plantado na tua casa? Sí, teño plantado. T'has plantado, Pois, tamén. Cando as recollas, avísasme que vouche axudar, Vale. Que che parece? Sí, porque aquí, ves, mira, colle pai, outra, ala, aí vai. Mira cantas patacas, que che parece? Un montón, Sí. Gústame moito a horta de Lucita e gustaríame moito plantar como Lucita e aprender de todo. Xa teño, pero é pequeniña a miña. Pero cada vez van a facer máis grandes. Sí. Seguramente. Ahora, como xa sabemos, vamos a... Exactamente. Despois plantas patacas, plantas lechuga, plantas tomate. Teño lechuga e pimento. Sí, plantas cebolo, plantas, eu que sei, moitas cousas, se plantan na horta. Ala, colle pai. Trae o caldeiro máis para baixo, muller. Aí. Sabes que canta moito o sol? E hoxe non vamos coller máis, Mancháchelas máis moito. Da igual. Da igual, verdad? Ti como traballas, pois, aunque esteas un pouco sucia, non pasa nada. A ver se quedou aquí algunha. Aquí hai unha. Hai unha por aí, verdad? Bo, eu hoxe non teño... Aquí, Por aí, sí, esa. Ala, esa collémolas outros días. Eu xa non teño ganas de coller máis, ti tes. Fai moito sol, verdad? Sí, esta manchamos moito as zapatillas. Están ben así, verdad? Son bonitas, Sí. Carai, bueno. Pois nada, hoxe non vamos coller máis porque canta moito o sol, Vámonos, que vos parece? Pois moitas gracias por axudarnos, vale? Un besiño, un besiño. Xa, aquí estamos co raño.